Conocémonos desde que éramos pequenos, desde primeiro de primaria. Empezamos a tocar xuntos cando empezamos co rock and roll. Noso primeirísimo grupo montámoslo xuntos e durou bastantes anos. Con cierto éxito. Relativo. E Martín. En algún coñece creo que nun conci no Sar. Es probable. Pode ser. E tocando con Martín, basicamente, acabamos de colegas e unha cousa leva a outra. Pois foi fai nadiña, en Halloween na Cesa do Sar. En el Sarmaín, con un ambiente bastante de colegas, lo cual facilitó bastante introducirnos un poco y bastante éxito, la verdad. Sí, toda a xente cantaba todos os temas, moi bonito, todo o mundo bailaba, así de Non gusto. se collía. Pues son todos propios y inspiración, hombre, no es una palabra que me guste mucho, pero digamos que todo gira un poco en torno a los problemas de ansiedad, depresión y esas movidas, pero abordados desde un punto de vista optimista, como de buen rollo. Es decir, de tenemos problemas, pero vamos a pasarlo de puta madre igualmente. No sé si me explico. Basicamente financiámonos cos cartos do peto. Bueno, ahora que estamos empezando a tocar, pois xa hai algo de beneficio, xa podemos ir sin demasiados gastos aos sitios. E o material vén todo de acumulalos, rollo de cada vez que compro algo, pois vai pa miña pedalera que usa Rodrigo, a guitarra tamén, etcétera, etcétera. Nos acumulamos. Yo tengo púas. Con axuda do meu pai. Pois sí, é verdad que meus pais unha paciencia infinita. É dicir, eu con 5 anos dixen: "Ai, quero tocar violín". Vale. E despois dixen que quero tocar piano, pois vale. E despois a trompeta, vale. Despois a guitarra, sucesivamente. E ahora teño, pois, un mogollón de instrumentos. E basicamente intento vivir desto, sempre me axudaron con todo. Siempre me han apoyado a nivel actividad complementaria, pero no me han motivado, digamos, a llevarlo a lo profesional. Pero vamos, que siempre han estado a tope con los grupos y siendo muy fans y todo eso. Una vez me hicieron un cojín y todo. No hay queja en ese aspecto. Estuveron mazo contentos con eso. En plan, de pequeno me levaban aos conciertos e despois me traían, sempre tardísimo e tal, que supoño que sería un coñazo pa eles, pero ben. Despois ahora aínda siguen vendo os concertos cando lles queda cerca e así. Bueno, pois anécdotas. Bo, pois no noso primeiro conci, díxenlle a miña tutora do TFG, a Nieves, que é a máis riquiña que viñera, e veu alí e despois ao acabar, pois resulta que os conocía a eles, que lles montara dos primeiros concis con Saraiva. Bueno, pues nosotros nos llamamos Isla Canela porque, bueno, porque todos hemos jugado a Pokémon, pero porque el nombre sonaba bien, sencillamente, no tiene relación con el juego ni nada, sencillamente creemos que a nivel fonético y a nivel conceptual encaja en nuestro rollo. Y resulta que en Huelva hay una isla que se llama Isla Canela. Y pues es frecuente que en Instagram nos etiqueten en fotos de procesiones o de iglesias o de playas de esa isla. Y bueno, es promoción gratuita, pero por favor, deja de hacerlo. O noso segundo bolo, que foi en Ferrol, era 2 días despois do noso debut, que foi increíble. Todo moi bonito, todo saleu perfecto, a xente moi contenta, chegamos a Ferrol, faltaba a pinza do Charles, que basicamente sin ela non fas nada, é dicir, un plato é outro plato, eso normal. Despois tamén o ampli de Martín, porque somos así de precarios, estaba escarallado, tamén estaba. Na proba salira todo moi ben, hasta que cando chegou o concerto pasou absolutamente todo. Partimos unha corda ao principio na primeira canción, a min o bombo escapábame, co cual acababa tocando pois en posicións imposibles. Non escoitábamos nada, foi basicamente un inferno. Pois soño como grupo ser famosísimos, que nos respeten e conocer a moita xente, a moita boa xente. Pero basicamente eso, pois chegar a un nivel de éxito que nos permita funcionar como xente normal facendo o que nos gusta. Pues sueño como grupo petarlo y estar donde podamos estar, en todos los festivales que sea posible y todos los sitios que sea posible, y hacerlo más limpiamente, sin publicidad agresiva ni promociones fraudulentas. Todo limpio y todo con lo que somos. Al natural. O bonito é que os temas teñan forma e que te fagan saltar e bailar e... Basicamente eso. Viva a música. Donde podamos tocamos. E que paguen ben. Bueno, claro. E que vaya xente. Y que sean divertidos. Sí, claro. E que peguemos. A ver, Y claro, nos que giren un pouco en torno al rollito emo, así, punky, que nos traemos. Primavera Sound, Heineken, máis hai. Primavera Sound Portugal. Sonic Blast, por ejemplo. No, aí non pegamos. Pues, pero se puede ver. Aquí está en Portugal. ¿No? En Texas hay cosas guays también. Si donde nos manden e paguen ben, nos contentísimos. Donde podamos. Basicamente. Pois sí, en plan, desde pequeno, sempre que... Que pesado. Espera un momento. Iba a deciros alguna era pasada. cuanto Foi en Halloween. Sí. Podes Vale. poñerte un pouco máis recto, Martín? Tenemos una fecha. Non Que tanto impresión, pero- tampouco, pero que sale un pouco máis natural, porque estás moi así. Sales moi Apocados, poquinho. somos naturalmente así. Eso. Vale, O pois. lema.